7 días. 7 días. Se vas facer algo especial cando se cumpla un ano do blog? No. Seguro? Ia facer un solo e subilo á rede? No. Estás animado? No. Que tal? Que nos vamos a encontrar a xente que está hoxe aquí connosco? Que nos vamos a ofrecer? Pois, primeiramente, a muñeira de Garqueiras, despois a xota popular, por último, o paso doble de Santo. Aí está, chámanse os Xeitosiños, fundáronse no 2009, apenas teñen 12 anos de idade media, son Anxo, Roy, Miguel e o bo de Víctor. Aí estamos, os 4!